O Círculo do Sabiñao inaugura este sábado 15 de marzo a 8 da tarde en Escairón o ciclo de conferencias Galicia en Europa, propostas para sair da crise. O portavoz nacional do BNG Xavier Bence será o primeiro dos convidados que levará a cabo unha charla na que se chegará as ideas europeas da súa formación. O círculo que segue presidido por Enrique Sampil, despois de ser elixido novamente na asamblea celebrada hai uns días, iniciase unha serie de actividades nas que participarán os responsables políticos de todos os grupos galegos con representación parlamentaria. En semanas sucesivas o local da sociedade tamén contará coa presenza de Yolanda Díaz de Esquerda Unida, Xosé Ramón Gómez Besteiro do PSDG-PSOE e Alfonso Rueda do Partido Popular.